Bueno, pues cuando na segunda metade de la década dos 80 tres rapazos, que daquela tendríamos unos veintitantos, veintimuchos en mi caso, 28, estábamos a pensar en facer unha revista de información general en asturiano. La verdade é que teníamos ya un poquinho la idea ou albirábamos que era un proxecto condenado al fracaso. En primer lugar, porque éramos moi nuevos, unha revista, en principio, piénsase que lle para periodistas, ningún de nós éramos periodistas, teníamos mucho en foto e muchas ganas de camudar el mundo e, bueno, pensamos que o mellor unha pequeña manera de facelo, polo menos dentro do noso ámbito, pois era unha revista que daquella non tuviera tan, podemos decir, politizado. A sociedade asturiana naquellas domines estaba bastante politizado, o cual non sei se era bueno ou malo. Probablemente na situación de agora, pues, precisamente la contraria, a lo mellor non é tampouco la máis deseable, ¿no? Pusimos ese proxecto en marcha, intentamos conectar con a xente, parecía que en principio la cosa podía furular, a pesar de que, como digo, era un proxecto difícil, abegoso. E eu, bueno, despois de falar con mucha xente, de picar a puertes e de crear unha cierta expectativa, pues bueno, entre outra xente con la que falamos daquella era a cronista oficial de Sesión, que era Patricia Duriz, ocurriónos un poquinho la idea del nome, Orballando. Bueno, despois daquello, ao final, pues bueno, dimos a luz el número 0 e encontrámonos, pues bueno, con unas pichas en Cabeleño de buen recuerdo, y encontrámonos con que la sociedad asturiana recibió aquello con un cierto escepticismo, probablemente merecido, ¿no? Una revista en aquella sociedad, como digo, tan politizada, non era necesariamente heredera de unha revista como pudiera ser Xera, que un precedente editorial, ni era tampouco o que era Asturias Semanal, unha revista, pues, desde o punto de vista ya editorial e empresarial, dedicada con un destino a ganar perras en principio. Esto era unha cosa mucho máis modesta, ¿no? Entonces, bueno, como decía, encontrámonos unha cierta receptividad, pero unha cierta tamén prevención, e en principio, bueno, pensamos que facía falta un medio de comunicación que reconocer aos asturianos que fuera nuestro, que fuera propio. Los primeros números hicieronse en asturiano e parte en castellano, los últimos ya llegan nada máis en asturiano, e creo que foi unha manera de transmitir o de crear unha cierta cadarma de medios de comunicación propios que era necesaria e que eu, pues, por circunstancias de la vida, pues, bueno, pues, tuvo unha vida, pues, non moi larga, máis ben curtia, e que non tuvo outras revistas, outros medios de comunicación que eu continuara ensillando, ¿no? De todas maneiras, pienso que foi un entamo interesante, a mucha xente prestou, e a nosotros, pues, daquella, los que entamamos aquello con máis puxo, que fuimos Humberto González e yo mesmo, e eu llevamos de les orelles a Boni, a Juan Bonifacio Benavente, e al fin y al cabo hicimos, yo creo que lo que daquella estaba en nuestras manos, ¿no? Creo que era más o menos lo que se podía esperar de aquellos rapazos que intentaban camudar al mundo, empezando por la calle corrida y poco más.